A Muxía a cociñar nunha casa de turismo rural con séculos de historia. Contounos, ademais, un paxariño que nela fan unha aposta moi forte polo porco celta. Carmen Pérez, ten a resposta. Bo día, Carmen. Hola, moi bons días, que tal? Hoxe viñamos de turismo rural, estamos en Muxía, no lugar de Santa Mariña. Estamos na casa de turismo rural, Casa de Trillo, unha casa que data do século XV. Aquí connosco está unha das súas propietarias, xunto co seu home Jesús. Temos a Rosa María. Bos días, Rosa María, que tal? Hola, bons días, encantada de recibirvos. Moi ben. Mira, esta casa comentábamos que data do século XV, ao menos é unha casa familiar que vos hai 8 anos decidichedes reconverter en turismo rural, verdad que sí? Contanos, como foi un pouco a idea? Sí, bueno, isto é patrimonio da familia do meu marido e nos, temos inquietudes por facer algo co que temos entre mans, non? Eu son a xente de desenvolvemento local, ele é periodista. Claro, como nos movemos en ámbitos de desarrollo local, de facer algo, de poñer en valor o patrimonio, sobre todo o medio rural, tendo todo este conxunto familiar, pois dixemos, vamos a dar o paso, vamos a facer un esforzo e convertir isto en actividade empresarial. E foi así que despois do Prestige, no ano 2003, inauguramos esta casa. Bueno, agora neste momento pues, podemos presumir de que o presidente do goberno inaugurou a nosa casa, porque naquele momento viñera o presidente, que era don Manuel Fraga, e viñera don Mariano Rajoy acompañando. Moi ben. Que ofrecedes nesta casa? Cantas habitacións ten? Que ten? 6 habitacións, non? Sí, é unha casa de 6 habitacións, é pequena. Aos clientes ofrecemos o servicio de desayuno, que xa vai sempre incluído no prezo, e de cenas. O sea que aquí solamente as comidas son para a xente que está hospedada, non facedes comidas para fora. Non, só os nosos clientes hospedados poden disfrutar destos servicios. E outras grandes ofertas de Casa de Trillo pois é a contorna, non? Todo o que tedes aquí, tedes unha gran variedade de oferta para facer todo tipo de turismo. Sí, a Costa da Morte é un lugar privilexiado, é un paraíso natural. Temos a sorte de ter un gran patrimonio cultural e etnográfico. Aquí hai de todo, podemos facer un recorrido pola historia de Galicia, pola prehistoria. Hai dólmenes, hai castros, hai castillos medievales, hai gran variedade de artesanías, despois os nosos produtos, a nosa gastronomía, todo a nosa paisaxe, a costa, as playas. Pois unha ampla oferta que tedes aquí turística que comentaremos pois máis adiante. Volvemos nuns minutos cun primeiro prato que nos van facer, follado de millo.